Ola, bo día. Pois con esta lembranza para este 25 de abril dos nosos veciños portugueses, na voz da Amalia Rodríguez, este Grándola Vina Morena, pois vou a seguir cara adiante cos instrumentos 42 e 43. E moitas veces olvidamos que os instrumentos son instrumentos musicais cando nos queremos que o sean. E así houve moitísimos instrumentos, e hai, que simplemente son instrumentos porque queremos que o sean. Fixadevos, isto que teño aquí, mitades de noces, verdad? Pois isto está como un catálogo dentro do catálogo de instrumentos, porque se pode poñer así, aproveitando a cavidade da boca. É dicir, un pode modular e facer unha escala. Por lo tanto, con isto tan simple, pode ser realmente facer melodías, ritmos, e sabedes que resulta, o sea, que é moi curioso, pero resulta, e foi utilizado aí, está dentro dos catálogos de instrumentos que se utilizan por todos os sitios, e Galicia tamén. E outra cousa curiosa que seguro que coñecedes, pois son as típicas botellas labradas, botellas de anís, verdad? As botellas de anís que se asocian moitísimo a seguidillas ou vilancicos, non? Castilla e León, Extremadura, pero por todos os sitios. E como instrumento que naceu sendo un pouco feminino por esa cercanía das cousas da casa, non? Pero é un instrumento que se pode utilizar. E bate fado, e bate ben, e era la causa do meu desdén. Vale, pois esta botella labrada e estas noces son instrumentos pois totalmente ao alcance de calquera, a veces se chaman instrumentos pobres, pero de pobres non teñen nada. E neste día tan especial para os nosos veciños portugueses, pois en esta música de fondo, e, por exemplo, vos recomendo este discazo doble homenaxe a Xosé Afonso, gravado no ano 1999, que ten moitísimos temas, tamén o Grándola Vila Morena. Foi feito aquí en Castrelos, en Vigo, con homenaxe ao pasamento de Xosé Afonso, que tiña grandes amigos e ten grandes amigos en Galicia. E na música galega hai un montón de músicas que teñen que ver con Portugal. Solo un exemplo é este CD de Milladoiro, A Quinta das Lágrimas, que foi tamén inspirado na música cercana a todo o portugués. Pois nada máis, que teñades bo día e esa falta menos.